Bueno, que espera da reunión porque hai un punto polémico que é o do financiamento autonómico en Cataluña, supónse que vai pedir singularidade. De Galicia, como se ve esta reunión? Que expectativa ten? Bueno, pues nós o que esperamos é que apliquen aquí para todas as comunidades autónomas o sentidiño que a Xunta ven aplicando en Galicia para as súas políticas, que o máis importante é nós o que vimos a que a ministra nos comunique cales son as contías, a senda financeira coa que podemos contar por os vindeiros anos para desenvolver o noso orzamento para o vindeiro ano e os seguintes e as nosas políticas de gastos, políticas de sanidade, educación e política social, saber con cantos cartos contamos para ello, que veña do sistema de financiamento, do objetivo de endevedamento ou de calquer outro mecanismo de financiamento, danos igual. O importante é saber cal é esa senda coa que precisamos en Galicia para desenvolver as nosas políticas de gasto. E do financiamento autonómico da proposta? O financiamento autonómico, pues sí, efectivamente algunhas comunidades autónomas pedimos que se incorporara a orde do día un punto para debatir sobre o sistema de financiamento para que se comece o máis asiña posible a negociar un novo sistema de financiamento. A quen lle corresponde é ao Ministerio de Facenda por enriba da mesa esa proposta de modelo de financiamento sobre a que todos temos unha idea máis ou menos pechada e poder defender a posición da nosa comunidade autónoma pero con unha proposta en riba da mesa e con un indicativo de cantos recursos adicionais pode haber en riba da mesa para achegar a ese novo sistema de financiamento. Sempre se fala da singularidade de Cataluña, pero singularidades temos todos. Efectivamente, todas as comunidades autónomas ten singularidades e o propio sistema de financiamento xa recolle de alguna forma esas singularidades e nós o que defendemos precisamente é que se recollan as singularidades que ten Galicia en termos de custo, ¿no? Por eso moitas veces auditamos falar de avellentamento ou espallamento da poboación no territorio que supoñen máis custe para prestar os servizos públicos que presta a Xunta de Galicia. Pero neste caso, no caso de que me falas, ese termo é máis ben un eufemismo, no que quere dicir un sistema de financiamento para min e outro para os demais diferente. Por lo tanto, non podemos falar de sistema singularidade ou sistemas particular para unha comunidade autónoma e outro para o resto das comunidades autónomas. Aquí, todo o mundo, neste foro, no foro multilateral, debatindo sobre as necesidades que temos todas as comunidades autónomas. Un pouco decías antes do documento, ¿no? que pedía que es unha facenda para ellos propia, ¿no? Que era algo inviable. Bueno, sí, o documento parte dunha serie de premisas nas que non podemos estar de acordo. Unha primeira é que existe unha debilidade moi importante no que é a autonomía fiscal das comunidades autónomas, cando da Europa dos 27 España é o país que máis descentralización fiscal ten de todos os países, se fan ben os análisis. En segundo lugar, se pide que se estableza unha cesión dos tributos por parte de todos os tributos por parte da administración central ás administracións autonómicas. Eso non acontece en ningún país do mundo. En terceiro lugar, que tampouco é menor, propónse que se debata o financiamento da solidariedade, es decir, que se acheguen máis recursos a quen máis os necesita para garantir esa igualdade de prestación de servicios entre todas as comunidades autónomas. Pretende que se discuta exclusivamente entre a Administración Central e a Generalitat de Cataluña, co cal non podemos comulgar tampouco. E da reunión de hoxe agarda algún tipo de compromiso concreto no tocante ao financiamento autonómico ou en principio vai quedar nalgo meramente informativo por parte do Goberno? Eu lamentablemente penso que vai quedar na opción B en algo informativo, pero nos conformaríamos con que isto fose o pistoletazo de saída para fixar unha reunión para conformar un grupo de traballo, un documento do Ministerio que empece a falar do novo sistema de financiamento, pero xa con papéis proposta do Ministerio dun sistema completo e tamén que nos indiquen a disponibilidade de recursos adicionais para financiar ese sistema.